O delegado territorial da Xunta, Ovidio Rodeiro, falou esta mañá en Noia desta nova liña de axudas que ven de poñer en marcha a Consellería de Economía, Emprego e Industria, que teñen como obxectivo reforzar o papel das asociacións de comerciantes na dinamización do comercio local, co fin de atraer novos clientes e mellorar os servizos que ofrecen. É unha liña de axudas que está destinada a fortalecer e a potenciar o comercio de cercanía, o comercio local e, polo tanto, é unha liña que sirve para traballar e para que as entidades poidan poñer en marcha as súas iniciativas, poidan poñer en marcha os seus proxectos e, sobre todo, para reforzar e para potenciar, sobre todo, o comercio local. Nas comarcas do Barbance e Muros Noia apoiaránse a un total de 4 centros comerciais abertos: Boiro, Rianxo, Ribeira e Noia, por un importe total das axudas que superan os 134.000 euros. Un feito que destacaron precisamente dende Noia Histórica, unha das patronais que se beneficiarán destas achegas. A verdade é que é moi importante para nós recibir este tipo de subvencións, xa que é a vida do comercio pequeno. Son as axudas dunha cuantía importante para estes centros comerciales abertos. Dicir que o Concello de Noia colabora man a man con Noia Histórica, e colaboramos económicamente con axuda tamén para esas actividades de dinamización do noso pequeno comercio e bueno, nada, seguir en esta liña de colaboración total e absoluta. Estas axudas enmárcanse no Plan Estratéxico de Impulso ao Comercio de Galicia.